Seguro que nas vosas casas hai algunha peza de Sargadelos, ben algo máis decorativo ou ben algo máis funcional. Isto é así porque Sargadelos é moito máis que unha empresa, é moito máis que unha industria cultural, é un símbolo do noso país, é unha marca de Galiza no mundo e estou tremendamente preocupada polo anuncio que coñecimos onte da intención que ten o actual dono de pechar a súa fábrica en Cervo. Creo que a Xunta de Galiza debe actuar o máis rapidamente posible para evitar que este anuncio se consolide, porque non só están en xogo 93 postos de traballo directos, está en xogo moito máis, está en xogo unha parte da nosa identidade, da nosa cultura, da nosa historia, tamén de como se modernizou un sector como é o sector da cerámica, da man de persoas tan vanguardistas como foron, pois no seu momento, Isaac Díaz Pardo ou Luis Seoane. E agora o que toca é remar para garantizar o futuro da fábrica de Sargadelos en Cervo. Aí estaremos desde o BNG, man a man cos traballadores e traballadoras e tamén con toda esa cidadanía que vai empuxar para que esa fábrica siga sendo un emblema de país.